O alcalde de Rianxo agarda que a depuradora estea dispoñible para abarcar o polígono industrial. O Concello exixirá ás empresas a adaptarse aos tempos. A noticia de que Conserva Cerqueira adquirirá 2 novas parcelas no polígono industrial de Rianxo non pasa desapercibido para o Goberno. Ante as actuacións por parte do Concello de buscar o saneamento integral do municipio, a corporación espera que a depuración estea dispoñible para abarcar o polígono industrial. Coa empresa que vai vir, Conservas Cerqueira, que está desenvolvendo o seu proxecto e que quere iniciar as obras canto antes no horizonte de 2023-2024. Nese momento temos que ter preparada toda a capacidade para que calqueira empresa que se instale no noso Concello teña un suficiente servizo de depuración para recoller todos os seus verquidos e que non vayan, como sucedía por desgraza, aínda hai pouco, en moitas localidades de Arousa, pois de Arousa Norte ao mar. Isto só suporía unha axuda para as empresas, tanto as novas como para as xa asentadas. Isto quere dicir que cada entidade deberá ter a súa administración de augas e a depuradora será un apoio en moitos casos, co fin de adaptarse aos tempos. Hai ter a súa depuración propia, si ademais teñen un modelo tamén de depuración de reutilización das augas, están deseñando un sistema de que a propia auga funcione reciclándose e incluso que tamén forme hasta parte da propia conserva. A auga, despois de cocer, de realizar a cocción, que poida ser incorporarse máis, que haxa a menor perda de auga posible, o menor consumo e que se poida reutilizar e tal. Pero cando eso non vai ou eso non funcione, sí que está garantida de alguma maneira a capacidade de depuración da nova depuradora. Evidentemente para exixirlle, é dicir, non é unha carta blanca, agora non instale sistema de depuración, non. É para que poida absorber o verquido unha vez depurado por cada un dos centros de traballo, que é un pouco que hai que exixir a todas e cada unha das empresas que fagan as actuacións. As novas e as que na actualidade tamén están no noso Concello, que tamén hai que exixirlle unha adaptación aos tempos.